¿De qué será iso? Los tornillos. Pero como é o nome en galego, desaparafusador. Parece un trabalengo, a mí, pero desaparafusador. Entón, en galego, a palabra que temos que empregar para referirmonos ao utensilio é vasoira. Para min era escoba e aí me quedaba. E incluso mi vasoira me sonaba iso, a basura, a lixo. E como é, feminino ou masculino, Carme? Árbore. Non, é feminino, unha árbore. Dixen feminino pensando que era, dixera unha. Sí, pensando que era, dixera un, e dixo unha. Ou foi ao revés, xa non sei. Xa me estudiando outra vez, non ves? Nada, non hai maneira. Se temos todo, de todo, xa. Vou poñer o casco. Oxe, imos falar da... Non sei se un traballo agora con isto da crise, pero... Escasea. Escasea, pero imos falar da construcción. Ven para aquí. Vamos. Veña. Tes aí unhas ferramentas e vai sacando a saber que sabemos o significado de todas esas palabras. Non, aquí, aquí. Vai na sacando. A ver, que temos por aí. Isto. Sí. Un casco. Pero non te poñaste costas a eles. Claro, non, te poñaste... non ven. Veña. Donde pasamos? No lugar da profe. Pon... Ah, no lugar da sí, profe. Sí, así... Fago de profesora. Claro. Non, a ver, como se chama o que ten aí? Un casco. Un casco, xa dixen eu. E que máis? Un alicate. Un alicate. Sí, que máis? Isto é un cúter. Un cúter. De que será iso? Un estornillador, parece. Pero como é o nome en galego, desaparafusador. Desaparafusador. O parafuso, hai que quitarlo cun desaparafusador. Desaparafusador. Apareceu chino e todo. Non sabía ni lo que era hasta que empezou a decir que era un destornillador. Costou un montón de escribirlo, ademais. Estaba desapa... Aí parecía unha nena pequena escribindo. Desaparafusador e o parafuso. E outro que é? Un martelo. Un martelo tamén. Entón, que son todas? Todas esas que serán? Ferramentas. Ferramentas. Son as ferramentas para construir... Este será... O cinto. O cinto de... O cinto para traballar. Moi ben. Dos, aqueles que fan as casas, como se chamarán? Albañiles. Alba... Albañiles. Alba... A ver, Roberto, o que fai... Como se chama? Alba... Neles. Neles. Nel. De Albanel? Albanéis. Claro, claro. Albanéis. Serían... De Albanel, Albanéis, ¿no? Claro. Xa sabemos la norma. Moi ben, Carmen. Sí. Senta. Entón, imos en construir entre todos unha casa. Que vos parece? Albanéis. Se despois que pode quedar para mí. Albanéis son moi... Despois quedará para ti. Veña. Imos de buxala. Como nos gustaría que fose? Imos pensar como sería por fora. Veña, Carlos. Porra ben aí e de buxa ben... Luisa, se queres, vas indicando algunha cousa que vexas que queres cambiar, mudar ou modificar. Sí. Vese ben? Sí, Roberto, ves ben? Sí. Sí. A ver, acaba de comezar a casa, por onde? Polo tellado. Polo tellado. Pero normalmente as casas por onde comezan? Por abaixo, non por... E como se chaman? Polo chan. Polo chan. Se... Non. Elementos. Non. Alicerces. Alicerces. Despois escribimos. Igualiño, eh? Claro. A base, os piares. Non? Alicerces. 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 Sí, o piar. Veña, que máis? Terás que poñerte algo ao redor ou non? Luisa, que pensas? Sí. Sardín. Amén. Ovalado. Algo haberá que poñerlle, claro. Porque se non... Algo máis? Eu creo que, Luisa, sí, que sí. Dís? Algo máis? Claro, eu. Veña, Carlos, pintar. Senta. Vai cambiar algunha cousa.
Non. Vamos facerlle... Rápidamente. Vamos facerlle o soto. O soto. O soto. Moi ben. O soto, que tamén é o baraxo. Está por debaixo, moi ben. E aquí está o balado. Que moi bonito. O debuxo de Luisa Carlos, nin punto de comparación. O de Carlos foi un debuxo que podemos facer todos. E Luisa xa foi máis detallista, a buscarlle a puntiña, máis creativa. Coellos, galiñas... Por debuxo. Por que era. A mí dame igual, se queredes unha granxa tamén poñemos... Como é? O cortello? Sí, cortello. Sí. Cortello. Aquí cortello para todos. Un cortello. Aínda temos na Galicia rural moitas reliquias vivas, reliquias viventes das bellas casas, viventas rurais, realmente impresionantes na súa organización simbólica e o seu plantexamento moral. Tiñamos fundamentalmente tres ámbitos diferentes. Una era a cociña, o carón dela estaba a corte dos animais, principalmente a corte das vacas e das bestas, que estaba separado e comunicado cunha gran ventana, unha gran fiestra, chamábase normalmente a ventana das comedeiras, esta fiestra alongada que comunicaba cando as vacas estaban comindo a súa erva, tiñan os cornos dentro da cociña. Era unha relación cercanísima. Aí estaba o esterco, mezclando esterco co productos vegetais, e estaban en ese contacto inmediato e cercano os animais e máis a familia, e o calor, o tanto calor da lareira encendida, sempre ardindo, e sempre o lume da lareira, e o calor dos animais compensábanse. Entón, aí xa temos o soto, temos o garaxe. Xa pusemos ben os alicerces primeiro, tiñamos para facer a casa de que? De que imos construir a casa? De ladrillos. De ladrillos, non? Non está o pedra. Está ben feita. De pedra de hormigón. Ou de formigón. Formigón. Formigón, xa chegou a formigoneira, deixou por ali todo, unha vez que está todo desfeito por ali, como se chaman os restos que quedan? Unha vez pues que escombro. Hubo unha... Escombro. Cascallos. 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 Contemos o alicerce. Senta. Alicerce e cascallos, que sería o que quedou, non? Os restos, alicerce, alicerces serían tamén en plural, no caso de a base, non? E que máis? Dicídeme, que vedes aí? As fiestras. As fiestras, a fiestra, unha porta. Unha fiestra que é para abrilas, que entre o aire. E hai algunhas que son diferentes, non? Que vemos que sae fume por aí? Que hai unha... Cheminea. Como? Cheminea. Cheminea. Unha cheminea. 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 Outra cousa que vexade. Iso de aquí, como se chamaba? Treo. Balado. Sí. Balado, pero podemos... Claro, el adiós cierre, non. O cierre non. Podemos chamarlle o peche ou a cerradura. Temos a porta, temos unhas fiestras, as fiestras en forma redondeada. Son as ventanas. Claro, a porta, despois por fora que, despois arriba o tellado, dous andares, a cheminea, o fume que sale pola mar. Claro, e despois hai o mellor columpio, los niños, unhas ventás que van para arriba, que poden ser como claraboyas. Claraboyas poderían ser, non, neste caso, as que abren así. Sí, ou bufarda. Bufarda. Como? Bufarda. Bufarda. Tamén é outro nome. Claraboya, con I latino, claraboya ou bufarda, que serían esas. E aquí que hai unha piscina. Sí. Tamén, unha piscina. Non lle pusemos por aquí ninguna para subir, por dentro terá algo. Non lle pusemos, que, como se chama? Escaleira. Escaleira. Escaleira tampouco lle pusemos. Escaleira. E aquí que hai? Un columpio. En galego? Non sei como se chama en galego. Van. Un bambán, para que soben os nenos. Un bambán.
Un bambán. E aquí que hai? Tamén. Un árbore. Árbore. E como é? Feminino ou masculino? Carme. Árbol. Árbore. Árbore. Masculino. Non, é feminino. Un árbore. Falamos xa da... unha árbore. Unha árbore. Pois mira, xa aí xa errei. Porque dixen feminino pensando que era, dixera unha. Sí, pensando que era dixera un, e dixo unha. Ou foi ao revés, xa non sei. Xa me estou liando outra vez, non ves? Nada, non hai maneira. Non hai maneira. Nada, líome. Eu sou liña. Sí, eu sou liña. Creo que pensedes antes, dixen que íbamos falar tamén da construción. Como teria que escribir esa palabra, construción? Acentuado na... Acentuado, no, moi ben. E con acceso, non? Non sei, pregunto. Tiene ese. Sí. A ver, construcción. Tru. Una C. Un U. U. C. C. I. Y on. On. Porque, o Rosa... No, espera. Teño que poñer dos Cs ou non? Perdón. A ver, tenta, pensar. Porque, a ver, espera. Cando iba a U e a I... No. No. Carlos, como é esa pronuncia de construcción? Sí, que era cando iba a U e aí as dúas clases juntas. Sí, un momento, a ver. Construcción. Ti como pronuncias? Construcción. Ti pronuncias con dous Cs. Construcción. Carlos pronuncia con dous Cs. Como pronunciamos os galegos? Construcción. Con unha. Con C. Ti que crees, Luisa? Os galegos casi sempre con unha. Temos tendencia a relaxar, pero eu dixen outro día, lembrades? Sí, a sección de IU. IU. Claro, eu falaba da palabra dicionario. Sí. Entón, como credes que teremos que escribir neste caso? Igual que dicionario. Rosa, a ver, sí. Pensa. É igual ou non? Eu creo que sí. Ti crees que sí? Porque cales non eran así. Que palabras sempre que eu aquí na clase, lembras? Ai, además, que van precedidas. Precedidas eu dicía de que, Carme, moi ben. Que era? Sí, cando o grupo ia precedido de que? Da I. Do I. Do I. Levan dúas Cs. Non. O contrario. O contrario. Cando iba de A, é máis... Eso é, sí, sí. A, E, O. Iban a, E, E. A, E, O. Moi ben, Roberto. A, E, O, sí. Moi ben, efectivamente. Entón decíamos lección, igual que redacción, igual que construcción. O que sucede que na escrita, segundo a norma, a partir da norma 2003, algunhas palabras perderon aí ese primeiro elemento do grupo. Entón, era o caso cando ia precedido de U ou de I. Neste caso, outra palabra que aprendemos sería construcción. Igual que dicionario. Agora temos que escribila cun só C. Xa temos a casa, sabemos a palabra construcción, construímola e temos que... Xa, imos barrer a casinha. Imos barrela? Vale. Veña, Carlos, volve para aquí. Entón... Sí, voy a ser arquitecto hoy. O sea, sí. A ver, ¿cómo tenemos que, con qué necesitamos barrer? ¿Cómo escribe la palabra barrer ahí? Barrer. ¿Qué necesitamos para barrer? Una vasoira. Una vasoira. ¿Cómo? Vasoira. Es una vasoira que es una escoba. Sí. Vasoira. Venga, muy bien, senta. Entón, Luis, a ti que crees? Que está ben escrito ou que está mal escrito? No, ti, Rosa? Nin idea. Non coñecías a palabra vasoira, tampouco? No. Bueno, vasoira de basura, pero non con barrer. Iso é lixo. Por eso, pois pues non. Sí. Coñezo a palabra de vasoira, pero non sei se é con B, se é con V. Pero ti coñece a palabra? Sí, sí. Vasoira. Pero existe a palabra escoba en galego? No. Sí, como... Sí. Eu conozco escoba, creo. Xogas as cartas. Ah, sí. E xogarás a escoba. Ah, claro. Entón, tamén existe como nome do xogo. Pero tens que ter cuidado, ainda que exista, non significa claro, que teña un escoba. Pero podes usar unha colla escoba para barrer? Non. Ese sería unha palabra castelá, incorporada con ese significado. Vale, entón, vale. En galego, a palabra que temos que empregar para vasoira. Referirmonos ao utensilio é... Vasoira. Vasoira. Pero escrita con V. Igual que o verbo... Barrer. Vasoira tiña casi claro que era con V, pero como xa metí moitas veces o zoco, non o quixen meter máis, entonces deixei non así. O de vasoira, de escoba, que para min era escoba e aí me quedaba.
E incluso a mi vasoira me sonaba eso, a basura, a lixo. Barrer como vasoira, para que le embredes. As dúas están relacionadas, vedes? Sí. Entón, non esquezades que imos barrer cunha vasoira, que ambas teñen que escribirse coa grafía, coa letra V. Falamos das casas, e que pensades? Coñecedes casas con bo gusto? Eu vi unha a cousa máis hortera que vi na miña vida. Hortera xa sabedes que non é palabra galega, eh? Sí, pero a ver. Pero sí. Un día de mal gusto. Un día que pasaba por unha carretera, vi unha casa a carón. Pola estrada, así que... Sí, tiña unhas figuras tan raras fora, un helicóptero, unha cabeza dunha persoa... Pero por fora? Por fora, sí, nun xardín. Sí. Non tiña nanos, nin nada disso. Non. Un águila disecada, un cruceiro. Cousas moi diversas, que non tiñan nada que ver unha coa outra. Unha cousa hortera. Foi a cousa máis hortera que vi na miña vida. A ver. Bueno, pois xa non che digo nada, as que amoblan por dentro, cos sofás estos super antigos e cos seus tapeciños de ganchillo por riba, de gancho, amiga miña, os panos de gancho. Bueno, unha amiga miña tenos, e son, pero da tua idade. Horribles. Sí. Bueno, pero é a casa dos pais, a casa da miña amiga Lucía. Ah. Pero horrorosa, a cousa máis fea. Lucía, para ti de claro. Que saiba. Non creo que existan casa para mí de mal gusto hortera, quizá según las posibilidades del diseño o el de la gente, pero son felices culturalmente hablando. Si el gallego nativo le gusta tener su casita, a lo mejor una chimenea dentro, en la mera sala, yo que vengo de la ciudad con un problema así, mira que quedo, es raro, es para mí, pero para el dueño de la casa o el pueblo, no. Luisa. A mí pareceme, non só hortera, sino un crime, as casas de pedra, sí. Cantería, cheas de baldosins. Ah, gresite, claro. Rechamantes elas, así. Que non che gustan. Ben. Claro, para ti o material tamén é importante, o que vai por fora, non só por dentro. É moi importante, porque ves do de fora e pesas o que hai o dentro. E as vigas forradas de plástico. Claro, que tamén por fora di moito, non? Di moito o crime do dentro. A mí, cando se planteou el nomear alguna hortería, deu-me moito respeto. Casi por eso, e non comento de Cecilia, si a cosa personal da súa amiga, se terá moitísima confianza con ela e con seus pais, quen decorou esa casa, dixen un xenérico que a parte exterior, que casi é unha cosa casi de ordenanza territorial, casi o de cultura, que deshacer o patrimonio. Pero nas cosas personais de cada un, de como poñe a súa casa, non me gusta meterme. Cada un ten o seu gusto. Moi ben, pois hoxe entón, imos resumir agora a clase, que vimos? Hoxe vimos algún léxico, algúns nomes, algúns sustantivos relacionados cunha casa que fixemos, debuxamos magníficamente para ver as partes polo exterior case sempre. E aprendemos que máis, que a palabra construción en galego escríbese cun so C. E hai barrer, hai que escribilo con V. Aprendimos de vasoira. Mañá máis, as vasoiras. Veña, hasta logo. Cando saímos de aquí, soltamos, ¿no? E somos nos máis diferentes. Todo es Carmen, por exemplo, igual que na clase, a veces, calada, como con vergoña. Entonces sale para fora e sale cantando, pero en galego, Fora da clase eu creo que son outra persoa diferente, son eso, máis comunicativa, máis aberta. Non teño medo ás cousas, así. Pero son igual, tanto aquí como fora. Estoy algo estancado, pero bueno. Salgo, me sinto un pouco, a veces un pouco agobiado, pero é o que hai. Hombre, en una clase estou nunha clase e fora estou fora. En a pista estou nadando.